González, Arturo e Xavier, que nos falarán das árbores galegas. Ola, eu son Arturo e vou falar do freixo. Ola, eu son Xavier e vou a falar da oliveira. Eu son David e vou falar do carballo. O freixo é unha árbore da familia da oliva. A súa corteza ten surcos moi profundos. É de cor marrón escuro. Habita en solos profundos e frescos. As súas follas son verde claro. As flores non teñen cáliz ni corola e aparecen antes da aparición das follas. A oliveira é unha árbore perenne de tamaño mediano e con tronco nudoso. As raíces son longas, poden chegar a ter unha profundidade de 6 metros. Característica que lle asegura sempre a posibilidade de obter auga para o seu desenvolvemento. As follas, ovais, alongadas, dunha cor verde escura brillante na cara superior e dun verde claro plateado. A follase persistente e sempre verde, mais isto non quere dicir que as súas follas sexan inmortais, pois viven, como media, 3 anos, logo amarelan e caen, principalmente no verán. As flores son blancas, o froito é a oliva. O carballo. O carballo é unha árbore caduca. O carballo esténdese tanto polo clima mediterráneo ou atlántico, e en calquera tipo de terreo. O carballo é común en toda Galicia. As máis importantes son o carballo común, o carballo negro, o carballo cerqueiro e o carballo albán.